Se tivese que elegir entre quen tirou peor o penalti, se Alejo ou Yuki, sen dúbida Alejo tirou no peor. Alejo casi rompe o céspede e Yuki foi unha mala elección porque non foi un penalti moi ben dirixido, non tiña forza, non tiña colocación, pero Alejo non tiña, iba o balón casi que botando, chegando á portería. Yo tiré peor porque le di al suelo, no coordiné bien el gesto de golpeo y por eso le di al suelo y le di al balón las dos veces a la misma vez y por eso perdió trayectoria, la fuerza del balón. Yo creo que lo tiraron mal los dos porque aquí lo importante es que la pelota entre dentro. Hombre, yo creo que lo tiró peor Alejo, ¿no? Lo tiró peor, fue más sencillo para Cedrún pararlo que para González, ¿no? ¿Qué más da? Si el mío era el 10% peor o el de él, mal tirados los dos si no marcas. Si marcas todos son buenos. No penalti de Jukic non foi o fallo do central serbio o único que doeu. Para empezar, amolou máis a celebración da parada por parte do cancerbeiro. Cando o porteiro do Valencia para o penalti pois fixo unhas gesticulacións que non eran normales porque ele non lles iba nada, non? Eso dou que pensar de que había algo máis que simplemente haber parado un penalti en un partido intrascendente po Valencia, non? Nos molestó más a lo mejor la actitud del portero, que aunque en ningún momento nosotros dijimos nada, pero sí yo lo vi luego en la televisión y te molesta, ¿no? El campo sí me di cuenta, me pareció una reacción demasiado eufórica, ¿no? Es decir, que es la reacción de un portero que se juega algo, ¿no? Se juega algo. Vista a efusividade da celebración do empate por parte dos xogadores do Valencia, a sospeita de que xogasen co aliciente dunha prima extendeuse entre toda a afección deportivista e non deportivista. O que sí se barruntaba, cuando menos, é que o Valencia estaba primado, non? O Valencia viña primado, pero primadísimo. Se comentou que González estaba primado doble cos xogadores, sí que se comentou, pero eu nunca tive a constatación de que iso fose certo. De feito, non creo que fose certo. Eu penso que tiña unha prima igual, o que pasa que, bueno, pois, xa non querería cambiar de coche ou querería ir a Benidorm coa familia e, oye, pois, claro, cando di parei o penalti xa teño a prima. De cartos, a mí me falaron de 6 millóns de pesetas por futbolista, logo decían que 4,5, máis ou menos que 5. Os xogadores do Valencia o saben e o recoñecen, moitos deles, non evidentemente co micro diante. Fernando Giner foi o único xogador do Valencia que confesou en conferencia de prensa que cobraran unha prima. Nunca a toda agora revelara a súa contía económica. Tuvimos una prima un poco más elevada que la normal. Una prima normal, pues en aquella época una prima normal igual eran, pues a ver, 3.000 euros. 3.000 euros puede ser 6.000. Te digo, algo más de una prima normal, que eran, pues podían ser 3.000 euros, ganar un partido, que era como era, que fuese 6.000. 6.000 euros, 1 millón de pesetas das daquela, sei que foi a prima da discordia. Unha última cuestión, pagou o Barça? A nosotros no nos tiene que importar de dónde viene una prima. O sea, no nos tiene que importar. Que se habla del Barça, por supuesto que sí. A mí esto no me importa, yo voy a lo mío siempre. Yo no estoy acostumbrado que en la vida alguien me regala algo, ni quiero. Entonces yo prefiero y quiero que me sale un contrario que me va a poner todas las dificultades, y si soy capaz, soy campeón, y si no soy capaz, no soy campeón. Dice que a salsa do fútbol son os goles, pero pode ser que un afeccionado pense de outro xeito, porque pode ser que a verdadeira salsa do fútbol este no ambiente da bancada, na casa ou no bar vendo o partido cos amigos, ou na rúa, celebrando unha victoria entre unha marea de seareiros. O que sí é certo é que o goce é maior canto maior é o rival, e non hai maior rival que o que se ten máis preto. O sur contra o norte, Vigo fronte a Coruña, o Celta fronte ao Dépor. Bueno, e viceversa, claro. Como outras rivalidades futboleiras, a do Celta Dépor vívese fundamentalmente en dous planos, dentro e fora do campo. Dentro do campo hai xogadores especialmente dotados para facer valer esa rivalidade.
Os piques entre eles non adoitan rematar tralo partido, nin trala tempada. Nalgúns casos, marcan toda a súa carreira. Home, eu, desde logo, os piques entre xogadores sei que os houbo, porque, bueno, falas con xogadores, non?, que xogaron nesa época, xogaron eses partidos de rivalidade, e, desde logo, si, sempre había piques. E o mellor o que era fora do campo, non, pero ao chegar ao campo se olvidaban un pouco de quenes eran e a súa propia identidade, entonces sí que había piques. Otero era particularmente leñero contra Fran. Otero, pues de alguna forma, Otero y Vicente eran los que representaban más el escudo del Celta porque eran vigueses y porque, bueno, es evidente, ¿no? Eso era el equipo desde niño, ¿no? Y en el Deportivo, pues estaban los Fran y José Ramón, que eran de La Coruña, y, bueno, pues el resto lo podíamos dar todo, podíamos hacer un gran trabajo para nuestros equipos, pero no éramos gallegos, ¿no? Esa es la realidad. Hombre, en realidad, claro que hai, si por encima pues che toca tamén un galego, sobre todo no teu lado, pues a rivalidade é moito maior. Bueno, piques tiña fundamentalmente con Fran porque coincidíamos, eu xogaba en banda dereita, lateral dereito, xogaba interior pola esquerda, bueno, nos encontrábamos en todos os partidos e había o pique, as rivalidades, as patadas como non, e os recordos para a súa familia, para a miña familia. O que pasa é que dentro do campo moitas veces o xogador se transforma, e de feito despois terminas moitos partidos e a veces te arrepintes moito de moitas cousas que se fan dentro dun campo. Ainda ahora estuvemos uns días xuntos por aí facendo unhas cousas e ainda a veces ainda se lles ve que turraban un contra o outro un pouco, non? Pero bueno, eso, nosotros temos unha magnífica relación cos xogadores do Celta, sempre a tuvemos. Iso é durante o partido, no transcurso do xogo. A rivalidade permanece por riba dun ou outro xogador concreto. Sempre haberá alguén que protagonice piques novos co paso dos anos. Eu lembro unha moi boa de Yalmiña, en Riazor, levaba todo partido discutindo con Carpin e con Mostoboi. Era tremendo, dándose codazos, pisotóns, pero os dous, os tres, non? E de feito, a parte Carpin o Yalmiña lle facía unha falta a Carpin e viña Mostoboi a cobrar. Bueno, la verdad es que yo no tenía con nadie, pero al final se creó ahí una cosa con Mostoboi por el partido, ¿no? Dentro de campo. Nunca había tenido problema ninguno con él y al final, ahí en un partido pasaron muchas cosas y se creó esa rivalidad, ¿no? E lembro que Yalmiña solucionou ese pique cun golazo tremendo, un golazo que a cambiou de lado, cambiou para a perna esquerda e meteu unha especie de semivolea pola escuadra, meteu un golazo e cando se deu a volta para acelerar levantou a man, mirou así, mirou para Yalmiña e para Mostoboi, é dicir, chegaba a eso. A rivalidade no campo alimenta e aliméntase da rivalidade nas bancadas. Os piques entre os xogadores non son máis que a punta do iceberg se os comparamos cos piques protagonizados polas afeccións entre elas e tamén contra os xogadores rivais. Y te lo digo de corazón, yo soy de los que pienso que el Depor, yo cuando estaba jugando yo quería que se iba en primera. Yo quería ir a Riazor a jugar, aunque me silbasen, aunque me pitasen, pero yo quería ir a jugar a Riazor. A mí me ponía, como se dice, me ponía que ir a jugar a Riazor, me gustaba. Era el partido que más con más ganas esperaba. Y cuanto más te llamaban de todo, a mí más me motivaba. Por suposto que Fran era o xogador que máis lembranzas provocaba na afección celeste, non? Coido que era o único que recibía un cántico específico. Fran es Forrest Gump, cantábase na época, dende logo sí que además era o capitán do Depor, sí que era o xogador máis recordado pola afección viguesa. Porque eu recordo cando en Vigo recibían o Deportivo na megafonía con "Bienvenidos los hijos de Pita". Non insulto. Eu, bueno, chamo arbitrucho, melón, manta rusa, pero eu palabras así non me gusta dicilas, pero excítome e levántome. Bueno, eu penso que a sana rivalidade esa non se debía de perder. Precisamente agora que o Celta está en horas baixas, pois a botamos de menos, da que algún non lle poda gustar.